feminista confiar nos homes. Cando ti confías no home que tes de par, xa lle estás dando a responsabilidade de toma, és responsable. Eu non teño que marcarche un camiño, nin decirche como tes que vivir, nin nada, porque eu tampouco quero que ti mo dixas a min. Isto é moi feminista. Moi feminista. E na teoría é o que queren. E na práctica non saben que facer con iso. Debíamos ter fachenda cando somos así. Sí, fachenda de nós. E logo, pois non dixas que parva fun confiar. Di que libre fun o confiar. Sí? Que respectuosa fun o confiar. Que honesta fun comigo o vincularme desde a confianza. O poder non está en controlar a outra persoa. O poder está en controlarte ti, desde esa ética. En que ti teñas non un guión patriarcal para vincularte con eles, senón un guión de vida. Sí? E ti, desde esa ética, ti sempre vas ser coherente contigo. E quen non saiba que facer coa liberdade, porque se vai a mirar. É dicir, que se revise, que marque a súa folla de ruta vital, esa ética. Non queiras controlar os teus vínculos, controlando a outra persoa, non? Controla o que ti fas neles, quen ti és neles.